Hoxe temos no ciclo de Presente Futuro Albino Prada. Albino é profesor na Universidade de Vigo e forma parte de ATAC, unha organización histórica da economía alternativa, por lo menos vos recordo xa desde hai moitos anos, e bueno, decidimos convidarlo a Albino porque neste ciclo de Pensando o Futuro a verdade que sempre facemos as cousas, bueno, para un ciclo alrededor do pensamento crítico, no que bueno, basicamente sigue alrededor de tres aspectos do pensamento crítico, pero que sexa accesible, que estexa atentado no país e, sobre todo, que sexa propositivo, non? Entón, no caso da economía, moitas veces custanos atopar xente que teña a capacidade de aterrar un tema tan áspero, e Albino, que alguén a que, bueno, algunhas persoas que estamos aquí na xunta directiva vimos seguindo desde hai anos, por os seus escritos nos diarios, por as súas publicacións, bueno, pues entendíamos que cumpría con estes criterios. Leva un tempo falando leva un tempo defendendo a súa tese conforme en Galiza o ritmo do crecemento que nestes momentos ten a Unión Europea aquí está chegando de maneira desigual. El estuda as causas e tamén as consecuencias disto e a maneira de revertelo, e é no que centrar a súa intervención. Vai falar unha horiña puntual, incluso algo menos, a ver se nos dá tempo para que logo teñamos media hora para poder preguntar as cuestións que haxa, e nada máis. Ele vai falar de pé e proxectar aquí, entón, porque me aparto, xa vos deixo con ele. Sí, vale. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Agradezo á agrupación cultural Alexandro por terme convidado. Comprobo que basicamente en foros con este trasfondo social e cultural nos que é posible ainda manter un diálogo con certas ideas, con certos planteamentos. E digo isto porque, bueno, as miñas relacións máis próximas teñen que ver no sur con o Instituto de Estudios Miñoranos de Gondomar, e tamén, por exemplo, o Ateneo Atlántico de Vigo, e o perfil sempre moi semellante ao que tenes aquí, e é moi valioso que así sea e que manteno, non? Porque eu lembrome hai máis de 50 anos, cando eu na miña vila tiñamos unha agrupación cultural que justamente se dedicaba a aproximadamente o tipo de actividades que hoxe desenvolvemos aquí, non? E é paradóxico, pero significativo, que a mesma ferramenta que foi necesario poñer en pé hai 50 e pico de anos, en estos momentos volve a ser imprescindible. Ben, veño a presentar este libro, Galicia, un país desnortado e minguante. Teño que decir que este libro, metínme neste lío, antes tiña feito dúas triloxías, unha primeira con editores privados, que tiña 3 partes. A primeira titúlase Despilfarro de las Naciones, a segunda parte era Crítica del hipercapitalismo digital, e a terceira parte, Caminos de incertidumbre. A esa triloxía sucedeulle outra, en este caso xa con un editor público, co Servicio de Titulacións da Universidade de Vigo, e en este caso as 3 patas eran: a primeira, Riqueza Nacional e Bienestar Social; a segunda pata, Trabajo e Capital en el siglo XXI; e a terceira pata, Sociedade, Mercado ou Sociedade Decente. Afortunadamente, estas 3 obras, estes 3 ensaios, ao ser un editor público, hoxe pódense descargar gratuitamente no Servicio de Publicacións da Universidade, como PDFs de libre acceso. Feito todo isto, pensei que debía, e que probablemente podía, concretar bastantes dos meus argumentos para Galicia. Fixeno neste breve ensaio, publicado ano pasado, no ano 2024. Animoume para facelo o ter unha colaboración mensual con nos diarios durante febreiro-marzo do 2023, que se engadía a unha colaboración previa que tiña
xa dende xaneiro do 2022 e que manteño na revista de Tempos Novos. Entón, para ser breve e cumplir co meu compromiso por debaixo da hora, non? Eso sí, vai a ser a cousa un pouco espesa ou densa, pero bueno, espero que facilmente seguible, non? Sobre todo ca pantalla, en este caso sí necesita pantalla. Hai aquí unhas copias das diapositivas todas que se van poñer aquí, en papel, e dende logo queda aquí unha copia do PDF original por se alguén quere ter este material que está aquí, non? Entón, o primeiro é porque eu digo, en primeiro lugar, como argumento en este libro que estamos desnortados, non? Claro, non podo contalo todo, pero algunhas cousas que a mí me parecen máis importantes, sí, non? E aquí hai unha primeira imaxe, esta está na página 73, a imaxe da esquerda, pola que eu considero que estamos desnortados, e é a primeira. En primeiro lugar, porque mantemos unha estrutura provincial a todas luces obsoleta. Aí están os lindes das provincias, e as provincias son demasiado grandes para algunhas cousas e demasiado pequenas, como a propia existencia dun goberno galego suxire, para outras cousas. Na verdade que as provincias, con todos os meus respetos, e aí está argumentado no libro, faríamos moi ben en darlles o finiquito, non? En segundo lugar, tamén, porque temos ainda máis de 300 concellos e moitos países fixeron xa remodelacións do ámbito municipal e os concellos pásalle o mismo, son demasiado pequenos para moitas cousas, non? Para cuestións de urbanismo, para cuestións de servicios colectivos, bombeiros, suministros de todo tipo. E fai falta de algún xeito comarcalizar ou formar áreas metropolitanas, non? E, polo tanto, tamén en isto dá a sensación de que levamos dormidos demasiado tempo, non? Con experimentos fallidos e con cousas que non acabaron nunca de concretarse. Tamén andamos desnortados co recurso territorial, porque en moitas partes de Galicia, ao mesmo tempo que unha conxestión urbana excesiva en determinados núcleos de poboación, temos unha dispersión territorial enorme en moitas partes, sobre todo da Galicia litoral, que teñen unhos custos de xestión e de dotación de servicios absolutamente disparatados. Non pode facer calquera cousa en calquer sitio, non calquer sitio pode ser urbanizado. En eso tamén levamos perdido demasiado. Tamén andamos desnortados polo territorio porque non damos tido a consciencia de que podíamos ser unha rexión urbana con un anel urbano de cidades, como intento suxerir aquí, con ese polígono, e non consideramos nunca esa vertebración de esa grande cidade conectada con un ferrocarril que non fai falta que sexa AVE, senón un ferrocarril moderno que permita ese anel urbano comunicalo fluidamente, ¿no? Sin necesidad de transporte privado. Cuando trazo ese anel urbano xa desde hai bastantes anos, con toda a intención, non está o eixo Santiago de Compostela, Ourense, Madrid. Creo que, sin desbotar que eso deba existir, creo que é unha aposta completamente centrípeta, completamente de novos ricos, que non foi plantexada para usos mixtos como se fai en outras latitudes, xa en Cataluña ou xa no País Vasco, e, polo tanto, que outras prioridades eran de maior alcance social e territorial, como o eixo hacia o Porto e a grande área metropolitana de Porto, ou mesmo como polo Cantábrico, ou, sobre todo, unha saída central hacia a Meseta, sin ter que pasar necesariamente pola proximidade de Madrid, facéndonos depender a nós e ao Porto de ese eixo centrípeto. De maneira que tamén está desdibuxada a Eurorrexión norte de Portugal, de momento, e non damos evitado ter unha conformación centrípeta cara a Madrid, e últimamente mesmo as probabilidades de que este mal plantexamento se traslade
a cidade de Santiago. Por último, por acabar, non temos un enfoque ferroportuario moderno, non o temos para o cabotaxe europeo para evitar transportes por estrada a través dos Pirineos, etc. Menos aínda combinado co ferrocarril, e tamén aí temos, ainda que algo se ten avanzado, moito por avanzar, non? Por non pararme en todo isto, que hai páxinas e páxinas non moitas, pero para cada un destes asuntos no libro, non? Hai outro recurso, aparte do territorio, no que eu considero que estamos desnortados, non? E este é o recurso da enerxía. Tendes aí na parte dereita cuáles son as nacionalidades ou rexións que teñen no Reino de España un excedente da súa produción sobre a súa demanda: Galicia, Extremadura, Castela e León, Castela-A Mancha, e aquelas outras que teñen un déficit da súa produción respecto da súa demanda, desde logo empezando por Madrid, Cataluña, Euskadi, Comunidade Valenciana, etc. Por certo, as que teñen un maior PIB por habitante, isto que o nivel de riqueza, non? As que teñen un maior PIB por habitante son as que teñen uns maiores déficits, e algunhas, entre nós e las Galicia, que temos un menor nivel de riqueza por habitante, estamos na parte de ter recursos de enerxía, en este caso enerxía eléctrica, sobrantes, non? E digo isto porque, aínda que volverei con certa brevedade, non? Pero no debate actual sobre moitos asuntos de como reconfigurar o Reino de España, é importante cuestionarse si cando algúns falan de que teñen un PIB per cápita moi alto, si realmente ese PIB per cápita é seu, si é seu con toda a radicalidade que eso significa, ao menos que a radicalidade que lle dan cando dicen que de aí salen recursos fiscais que son e deben ser seus. De maneira que, dentro do punto de vista de Galicia, eu teño algunhas dúbidas. Pero non só no recurso xenérico de enerxía eléctrica isto é así, sino que no que podemos considerar un ítem todavía máis valioso, que é a enerxía verde, renovable, entón a situación todavía nos é moito máis favorable, non? Aquí, fundamentalmente, o que temos hasta agora é hidroelectricidade e enerxía eólica dentro deste capítulo. E o indicador é fácil de explicar. Galicia aparece aquí como un 1,9. Isto quere decir que o noso peso en enerxía renovable é casi o doble do peso que temos en PIB. O sea, nós temos unha parte da riqueza de España cada ano, pero en términos de riqueza de enerxía eléctrica renovable temos o doble. Claro, partillamos esta característica con Extremadura, moito máis, claro, con Castilla-A Mancha, con Aragón, con Castela e León, e de novo mismo. Aquelas rexións, nacionalidades que están alá na parte dereita deste diagrama, son aquelas que, sendo as máis ricas, teñen unha menor achega ás das enerxías limpas, renovables, na produción eléctrica. Concretamente, mentras que os da esquerda aportamos o 67% da enerxía limpa e renovable eléctrica do país, conxunto de España, só supomos o 18% do PIB. E ao revés, as máis ricas da dereita aportan o 6% só desta enerxía, sendo o 47% do PIB. Entón, eu volto a decir, isto debería facernos reconsiderar en que consiste isto de cada un ten un PIB propio, un PIB propio, non? Efectivamente, isto non o xestionan así como así, e este é un problema, os territorios. Isto xestionan determinadas concesións e determinadas compañías, algunhas históricas que veñen de atrás, veñen incluso do franquismo, hidroeléctricas, e últimamente unha vaga de concesións eólicas tamén moi cuestionables, non? En calquera caso, eu denomino a isto unha captura de rentas por parte do IBEX 35. Naturgy, con toda a súa conexión lexítima co conglomerado empresarial de Cataluña, Iberdrola, co mismo, co conglomerado empresarial de Cuchabán, etc., do País Vasco, Endesa, que para máis
ironía, vai a ser unha empresa pública italiana, cando nós aquí non temos ninguna empresa pública de electricidade. Entón, este é un problema de desnorte territorial, pero tamén ao mesmo tempo de desnorte empresarial e de desnorte de quen controla ou non controla os seus recursos. En calquera caso, a seguinte imaxe, que teño así un pouco pensada para un seguinte libro, este fala por si soa, non? Este é un modelo centrípeto e desnortado do sistema eléctrico español, non? Unha electricidade radial, por certo, como a alta velocidade, pero tamén de macroescala, de longa distancia, que non ten resiliencia, como vimos no apagón, con perdas no transporte. En definitiva, unha rede que está nas antípodas dunha que podía ser policéntrica, de proximidade, máis resiliente. E todo isto porque quen xestiona a tecnoloxía e quen dirixe e modula a tecnoloxía son, repito, grandes intereses empresariales do IBEX 35. O problema é que estamos desnortados, pero podemos seguir estando desnortados todavía máis, porque ahora mismo está aí a imaxe da esquerda a balsa e o complexo de aluminio, está previsto que boa parte da enerxía eólica que se instale sea derivada e usada para, digamos, facer verde, ou algo máis verde, a produción de aluminio en Galicia, algo que desde logo non se explica porque teñamos bauxita e non se explica por nada máis que porque podamos seguir dándolles enerxía verde en abundancia, verde antes negra e agora verde en abundancia. Pero aparecen novos clientes potenciais, porque apareceu tamén Maersk, unha operadora marítima que está en principio interesada en que con enerxía eólica lle produzcamos hidróxenos e que eso se convirte en viabilidade tecnolóxica para alimentar as súas flotas e o transporte a grande escala de mercadorías, non? Maneira que a espiral de desnorte pode aumentar hasta o infinito, non? E diría alguén, pero Albino, entón, e como podríamos deixar de estar desnortados en isto, non? Por exemplo, no tema dos usos de enerxía, xa que acabo de poñer dous usos que me parecen extremadamente discutibles, pois témolo aquí. Esta é unha foto desta cidade no seu momento, con tranvías, non con vintage, non con un tranvía bonito para ver que hai como foi aquelo, non. Un tranvía que no ano 47 movía nesta cidade 16 millóns de pasaxeiros, que tardou moito a flota de autobuses en chegar a esa cota de mercado. E desmontouse en moitos sitios para facer o bingo dos hidrocarburos e do transporte diésel, non? Pero non todo o mundo fixo así, nin se dormiu así durante tantísimo tempo, porque a imaxe da dereita non é unha cidade alemana, que podía ser, non, é Vitoria-Gasteiz, que ten unha rede urbana de transporte colectivo de pasaxeiros electrificada moi boa, como a teñen tamén en Sevilla e noutras cidades, non? Nos, mentras tanto, que non falamos apenas nada desto, falamos moito dos coches particulares eléctricos, de como vai a asunto das baterías, como van os chinos, como vamos facer con Trump e o cambio climático e o negacionismo, pero é que hai que avanzar en esta dirección se queremos non inflar e por favor, estou falando de pasaxeiros, e que facemos con todo ese control do transporte pesado por estrada de camións, non? Que teñen a posibilidade de bloquear literalmente un país. Non hai un canal alternativo. O ferrocarril non fomos capaces de facer que teña apenas ninguna funcionalidade en ese esquema. Eso sí, importamos 1.000 millóns de euros de derivados do petróleo ahora dos Estados Unidos e outros 1.000 millóns de México. E eso, ao meu ver, é empurrar polo colapso climático, claro. Pero temos recursos para non estar en esa situación. E aquí temos datos do INEGA que efectivamente é así, é dicir, nós con todo o recurso territorio que temos de enerxías eléctricas limpas e renovables, sí, pero ainda necesitamos
a mitad da enerxía que consumimos en Galicia necesitamos importala como en forma de hidrocarburos, non? Gas ou produtos petrolíferos. Vou saltar isto. En que máis estamos desnortados? Pois eu aquí intento facer visible que estamos desnortados na nosa propia, digamos, especialización industrial. Certamente, en Galicia, desde o punto de vista das exportacións, que é o que recollo aquí, non hai 4 provincias, hai 6. Hai 4 provincias e logo está a confección, basicamente Inditex, e a automoción, basicamente Stellantis, etc. E as outras 4 provincias, pero teñen unha maior importancia eses 2 sectores que calquera das outras provincias do país. E isto quere decir que se queremos ter precaución e resiliencia de calquer conflito ou batacazo global, como bastante probable que suceda co caso da automoción, non sei, sino da confección, necesitábamos, ante escenarios adversos a nivel global, necesitamos non depender tanto de 2 sectores, senón diversificar moito máis o noso tecido exportador. Ou dito de outra maneira, en vez de ter as empresas exportadoras que temos, que son moi poucas, agora o justifico, é ter máis empresas exportadoras e non necesariamente un maior peso exportador no conxunto de España. Na seguinte diapositiva aparece un contraste extraño, non? Somos unha potencia exportadora no conxunto de España, 7,6%, gracias fundamentalmente a esas 2 provincias que acabo de citar, pero porque estamos moi por riba do noso peso no PIB, que é o 5% aproximadamente, pero cando miramos o número de empresas exportadoras, estamos moi por baixo, o peso que temos no conxunto de España está moi por baixo do 5%. Necesitaríamos ter aproximadamente 1.500 empresas exportadoras máis para chegar a estar igualados en términos de PIB. É a doble cara de ese éxito exportador e ao mesmo tempo esa excesiva concentración en 2 actividades. É un reto, xa que logo. Máis desnortados, sale aquí agora a concentración financeira, non? Datos do 2017, xa sucedeu aquí, e está recollido o que sucedeu con a banca e todo o movimento despois das caixas, etc. A cuestión é que temos un nivel de concentración nas 5 primeiras marcas que está por riba de calquer ratio que se considera no mundo sensato, non? Considerase excesivo, movese por riba de 1800 e todas as provincias galegas están por riba de 1800. E, dende logo, por exemplo, moi por riba de Madrid e outros casos que se podrían poñer, non? Claro, isto é un problema, a concentración excesiva no oligopolio sempre é un problema para os clientes, xa sea para os depositantes, xa sea para os que teñen que pedir préstamos, non? E a esa concentración engádese un rasgo que non tiña por que ser así, que todos os que operan en Galicia son axentes estrictamente privados. Aquí xa non queda nada do que pudo ser e non foi, logo volverei sobre isto, das caixas. Por certo, algo que explica, de novo, que en Cataluña e no País Vasco subsistan institucións como la Caixa e como Cuchabank, que agora vou me olvidar das empresas que controlan, pero que no caso de Cuchabank, e isto teño publicado e non é fácil, multiplica por máis de 20 veces Cuchabank a porcentaxe dos seus beneficios que destina a obra social en relación ao que fai a banca. E os que controlan Cuchabank tampouco é que sean comunistas, vale? Simplemente é unha fundación social que ten detrás unha determinada concepción do país. Pero é que aparte deso, isto xenera exclusión financeira, sabemos o que está pasando con moitas oficinas e con moitos usuarios de maior idade que quedan marxinados por causa da digitalización.
e non me podo deter moito máis en isto de estar desnortados, pero por deixar algo dito aquí, non vai ser que logo me diga que Albino non falaxe para nada do mundo rural ou do mundo forestal, etc. Ben, a esquerda teño unha imaxe dos paisaxes panorámicos máis visitados que ten Galicia, que é o Monte Santa Tecla, non? E está inzado de eucaliptos. Isto non é orrigueira, isto non é viveiro, non, isto é Santa Tecla, non? E entón á dereita hai unha paisaxe equivalente noutras latitudes que podía ser o Monte Santa Tecla, pero que non é. Por lo tanto, isto e a diversificación forestal que ten que ver e a xestión forestal que ten que ver con non ter incendios forestais, ou a resiliencia alimentaria que ten que ver con non depender dos concentrados pienso, ou a resiliencia agrícola que ten que ver con descarbonizar boa parte do sistema productivo agrario galego, son tamén asuntos nos que estamos, desde o meu punto de vista, desnortados. E ben, entón, tengo que seguir co título, deixo aquí o desnortados. E todo isto vai a provocar, son algunhas das causas, hai máis, que eu sosteña que somos un país minguante. E que quero decir? Vamos a ver. Eu non sosteño que vivamos hoxe peor que hai 30 ou 40 anos. Pois, como veremos, bueno, pois a riqueza por habitante medrou. Outra cousa é como está desigualmente repartida, pero isto é así. Pero si sosteño que medrou non por aproveitar en favor da maioría os nosos recursos e o traballo, sino que o PIB por habitante medrou sobre todo por expulsar poboación cara a emigración e eso derivado de non medrar o emprego. E isto me leva ao estar desnortados. Somos minguantes en términos de poboación e de emprego. O noso peso no conxunto de España é cada vez menor. Non é igual, nin maior como algúns privilexiados, outras nacionalidades ou rexións, si poden ser. Reitero, perdemos peso no conxunto de España en poboación e emprego e por eso sosteño que somos minguantes e que poderíamos non serlo como sucede en outras partes de España. Isto de ser minguante, estando onde estou, ten que ver con algo, un paralelismo, co que Manolo Rivas no ano 89 falaba de encollerse como un bonsai. Sí, encollerse como un bonsai, unha diminución, esta é a idea que hai detrás desto que estou eu dicindo, non? E isto é así. Pois, o curioso do asunto do que ven agora é que eu vivo nun país no que, como se fóramos moitos de nós zombies, non? Porque como que estas cousas ou son desagradables ou non as queremos ver ou son, consideranse que son inevitables, é unha cuestión do destino e unha cuestión que non hai nada que facer, porque pode que sea unha cuestión do destino, pero estar aquí á esquerda con ese 98 nada menos que en 30 anos, dende o ano 1990 hasta o ano 2020, pois somos dos que menos crecemento demográfico temos de todos os territorios de España, pois non deixa de ser algo para poñerse serios e para decir a ver que pasa aquí, non? Non quero decir que teñamos que ser como Baleares ou como Canarias, que vamos, non, pero como Castela Mancha ou como a Ríos, é dicir, algo por o término medio, non? Pero a cuestión fundamental aquí é outra. Por que estamos tan por baixo? Porque o que estamos moi acostumbrados a que se nos conte, se nos diga, que se nos meta en ese relato, é que temos un problema de natalidade que vamos a ter que arreglar, e que estamos intentando arreglar, estamos tomando medidas, e a ver se somos capaces de mellorar a natalidade para evitar isto. Pero eu sosteño, vou explicarlo brevemente, creo que isto é unha cortina de fume ideolóxica, claro. Porque, claro, damos unha volta máis ao asunto. É que levamos 20 anos aí, nesa diapositiva 2005-2023, perdendo mozas e mozos pola emigración. Manteño que pola emigración, intentarei justificalo. 200
Cando vin isto a primeira vez, que digo, pasmado, pero é posible, claro, volvo a sacar os datos, volvo a ponerlos, sí, é isto, 708.000 no 2005, entre 16 e 35 anos, e pasamos a 459.000 no ano 2023, é o que hai. E isto é para empezar a pensar seriamente que nos está pasando, non? Claro, 240.000 en 18 anos é algo así como 13.000 cada ano, con outras edades que tamén se sumarán ao lío, uns 20.000. E habrá 20.000 emigrantes cada ano que salen deste país. Aí, recentemente, con máis éxito do que eu teño, sale un libro, en fin, alégrome, non? Que fala da Galicia invisible, fala da emigración. E entón, cando vin eso, dixen, sí, no, o rótulo dado do que falas non sería a Galicia invisible, a emigración invisible. A emigración invisible. Porque é como si, así lle toca de cerca a un fillo e tal, sí, se conta, pero se non, vamos viento en popa, estamos, todo vai bárbaro, non? Entón, e é posible que as cifras sean estas? Pois sí, porque aproximadamente temos 10.000 inscritos, galegos inscritos no estranxeiro cada ano. Hai picos, cando foi a crise inmobiliaria chegamos casi ao doble, ou máis do doble. Cando foi a pandemia, o 2021 caeu por debaixo desa cifra, pero o fluxo crónico é de 10.000. É curioso, claro, que mentras isto sucede, mentras estamos, digamos, sigue emigrando xente moi cualificada, non? De a primeira xeneración estamos enchendo titulares da cantidad de xente que non teño nada en contra, en principio, que estamos facendo retornar, que son da terceira xeneración de emigrantes que marcharon hai moito tempo. Bueno, vale, pero cuidado porque non vai a ser, non? E cara ao resto de España? Pois cara ao resto de España, máis do mismo. Aquí hai un doble fluxo, aí na gráfica, dos que entran, venen do resto de España, Galicia, e os que saen cara ao resto de España. En este caso só son titulados universitarios. E aí temos de novo pois esa diferencia de uns 10.000 tamén, non? De maneira que as cifras cuadran con aquel desplome da xuventude no país, pero non por natalidade, non por migración. Hai outra maneira de verlo que esta, non? E ali Galicia está á dereita, somos dos máis pequenos que temos, e claro, Madrid, Baleares, País Vasco, son perceptores de emigración interna, en este caso, non? Porcentaxe de poboación nacido no resto de España. Vale, nós temos moi pouca poboación nacida que veña do resto de España, pero como é ben sabido, e isto está baixando, porque esta emigración xa foi moito máis intensa no pasado, Madrid, Baleares, País Vasco, etc., teñen porcentaxes moito máis elevados, e, polo tanto, de novo, isto de quen é o PIB tamén é outro asunto que se volve a convertir en polémico, non? Na seguinte, estamos aquí agora entre o ano 2000 e o 2022, 22 anos. Galicia, como estou adiantando, pasamos do 6,7 ao 5,6. Perdemos peso. Outros non o perden. Tampouco eu quero, o mellor, ser como Cataluña, nin como Madrid, nin como... Non, pero se eu mantivese o 6,7, só mantivese o 6,7, eu tería que ter hoxe 500.000 de habitantes máis en Galicia. E isto, de novo, agora reitero, volvo para atrás, non é un problema directamente de natalidade. Hai moita mar de fondo detrás. Teníamos que pasar de 2,7 millóns a 3,2 millóns. Non me vou deter máis aquí, isto tamén sucede no contexto de Galicia e no conxunto da Unión Europea. Pero si vou ir aquí porque este segundo paso tamén é moi importante. E que pasa co emprego? Ahora xa non vou falar da poboación, dos cidadáns que hai, non, sino dos ocupados que hai no país. Aquí estamos con 44 anos, casi nada, 1980, 2024. Somos os peores de España en 50 anos. Os peores, é dicir, sí, mantivos o emprego,
hai un 1% máis, bien, sí. E que pasa no resto de España? Que pasa no conxunto do Reino de España? 178. Non quero decir nada por abaixo, pero a media, non? Entón, e ademais os datos recientes van na mesma dirección. Os datos que miraba outro día do que levamos no 2025 siguen aí, estamos aí, seguimos xenerando menos emprego que a media do conxunto de España. E este é un círculo desastroso que se retroalimenta. O mesmo razonamento de antes. Se eu agora collo en términos de ocupados, entón era o 6,2, ora son o 5,2. Se eu seguira tendo o 6,2%, se non anduvera desnortado en moitas cousas, se tuera a mesma xeneración media de emprego que, dadas as nosas capacidades, poderíamos ter, teríamos que ter 200.000 ocupados máis. 200.000 ocupados máis en eses 22 anos, non? E probablemente bastantes decenas de miles de emigrantes menos, claro. Para rematar con isto, entón, e xuntando os dous vectores, non? E que non hai casualidades nesta vida, non? Entón, o sitio como Galicia, que ten un problema de poboación total, de diminución da poboación total, está acompañado xustamente de ser os campeóns de España en ser os que máis caeu o emprego entre 16 e 34 anos. Claro, se os que teñen entre 16 e 34 anos non teñen moitas oportunidades de emprego, pois malamente vai a medrar a poboación. Se de medrar, medrarán donde estén ou donde acaben estando, se é que eso sucede. Bueno, isto, que non vou entrar neso, xe reforzámolo no lo loco, con uns problemas de acceso a vivenda para a xente moza que parece que viñeron da lúa, non? Nadie sabe moi ben como chegaron estes problemas, como sucede casi sempre, non? E entón, o que sí estamos habituados é a vernos sorprendidos e perplejos tomando un café con este tipo de titulares. Dice, el curso arrancará con más de 4.000 niños menos que el año anterior. El curso comienza con casi 20.000 alumnos menos que hace 5 años. Entón, así se nos vai indicando que tenemos un problema de natalidade. Eu digo, isto é unha maneira máis de volver a decir que estamos desnortados. Non, porque non me falas do outro, non me falas de todo o que eu xa acabo de falar. É un problema de oportunidades de emprego no país e dunha xeira migratoria crónica. E é un problema, ao final, e volverei sobre isto, de subordinación económica e social aos grandes grupos do IBEX e os grandes grupos do capitalismo do conxunto do Reino de España. Entón, teño que ir xa hacia unha especie de síntese final, non? Bueno, no ciclo titúlase Pensando no futuro. Coincide, pero coincide ben, que eu poño esta diapositiva onde poño aquí un dato para o ano 2037 do Instituto Nacional de Estadística, e me está dicindo que se nada cambia, seguimos co piloto automático, ca Galicia triunfal, entón estaremos por aquí no número de fogares, estaremos na cola de España en a creación de número de fogares. Dende logo, eso implicará hasta o 2037 seguir sendo Galicia minguante, porque se eu medro o 105 e o conxunto de España medro o 114, pois non hai moito máis que engadir, non? E claro, a da dereita é a cortina de fume, non? Sempre. E aí vemos, aí aparece mezclado o saldo vegetativo, os que morren respecto dos que nacen, e cada vez o número negativo vai sendo cada vez maior, non? Claro, como non vai a ser así? Temos menos ocupados e isto ten varias consecuencias que non me podo separar aquí todo o que debera, non? Isto implica que, por exemplo, a demanda interna do país non pode tirar tanto como tiran outras rexións e nacionalidades, e que dependemos para o noso crecemento, que tampouco é espectacular, o crecemento do PIB, non do PIB per cápita, do PIB per cápita volverei agora a ver que é un puro espellismo, non? Pero o crecemento do PIB está obrigado a depender máis da demanda externa, e isto é delicado porque poden caer chuzos de punta por ese lado. Pero, desde logo, a demanda interna, con este trasfondo, non, por aí non pode ir. Salto isto tamén, e entón aquí algo que pode ser
máis difícil de entender ao mellor para que non este moi habituado, pero que creo que é unha imaxe moi potente, non? Mirande, Galicia é aquel punto de ali, aquel punto azul. En algún sentido, no sentido de ser un país que avanza moito, somos campeóns de España. En que? En medrar, en avanzar no eixo horizontal, no PIB por habitante. No PIB por habitante somos os millores de España. Pero é o que, en fin, xa é un pouco maior, non? Entón, dice, carai, tan vos, non podo creerme que sexamos tan vos, non? E entón, que poño no eixo vertical? Pois a porcentaxe que ten cada rexión ou nacionalidade, os puntos son rexións, nacionalidades, a porcentaxe que ten de traballadores inmigrantes. Entón, curioso, non? Aquelas rexións e nacionalidades que teñen unha maior cuota de traballadores inmigrantes, 20, 15%, van na cor, non avanzan no PIB por habitante. E, sin embargo, aqueles que non temos unha capacidade de atracción de inmigrantes, máis ben todo o contrario, de mandar xente fora, aí somos os campeóns de PIB por habitante. O sea, que moito cuidado cando a un lle vendan isto da converxencia e das excelencias do PIB por habitante, porque algo raro pasa detrás deso. E esta outra, para rematar a faena, non? E aquí sucede estrictamente casi ao revés. Aquí ahora Galicia está aí. O eixo horizontal é o mismo, é dicir, a dereita son os que máis medran en PIB por habitante, en riqueza por habitante. Entón volvemos a estar aí, entón, porque estamos na vertical, estamos moi á dereita, estamos moi ben, funcionamos moi ben en PIB por habitante, como antes. E agora puxen no eixo vertical un desastre, claro. Qual é as defuncións por 1000 habitantes? E entón, claro, o número que temos en Galicia chega a un 15%, e aqueles que menos se acercan en PIB por habitante son os que teñen un nivel menor de defuncións de perda de poboación. O denominador diminúe e o numerador non aumenta, e, por lo tanto, non pode aumentar moito a demanda interna. Quanto tempo levo para... 15, moi ben. Entón, díxoseme que había que ocuparse algo desto, non? Porque senón parecía como que un non... Alternativas. Bueno, teño que ser breve, non? É que por riba de ser minguantes a situación permite a, digamos, os que sean propagandistas de que todo isto vai moi ben, permítelles xogar con dous espellismos moi potentes. Por un lado, do espellismo de que importa nada se cada vez somos máis ricos, máis cerca en el PIB per habitante da media española, todo o máis que nos importa. E logo, o outro espellismo, desenfocamos a orixe da nosa crise demográfica. Eso da Galicia invisible, non? Desenfocamos e tiramos para diante. Frente a este plantexamento, eu escribín esta chuleta, a miña alternativa, en 3 etapas. A primeira fase, a primeira etapa, deberíamos ser capaces de mellorar a riqueza por habitante, o PIB per cápita, sí, pero sen perder peso en poboación e na ocupación. E iso, como mínimo, nos debería levar, xa sei que non é fácil, a un control público ou crecente público das finanzas e dos nosos recursos naturais, para non seguir desnortados en aspectos sinalados antes e en algúns outros tamén, pero en estos quero poñer o foco da atención nesta parte final da miña chapa. Unha segunda fase, que non ten por que vir xusto despois, sino que en parte pode ir acompañando, pero para distinguir obxectivos, é que co mesmo PIB per cápita, e non son crecentista, verdad, podemos ter máis desenvolvemento social. Non todo é aumentar o PIB per cápita, aínda que sea facendo ben.
senón podemos ter máis servicios fora do mercado, servicios que non se pagan con dineiro, pero que se financian a través do sistema fiscal, sanidade, pensións, sempre hai moito que mellorar en todo isto, pasando por vivenda, que vou contar, ensino, xeriátricos, etc. Por lo tanto, aquí a disyuntiva é unha sociedade cada vez menos de mercado, na que as cousas, el dinerito del bolsillo es lo que cuenta, lo que tengas aí, todo lo demás nada. Non, xusto ao revés, non? Menos sociedade de mercado e máis sociedade decente. Aí remito a ese libro que se pode descargar como un PDF. E, en definitiva, menos subordinado aos intereses do IBEX, dos que nos intentan vender os planes privados de pensións, sanidade privada, etc. E xa unha terceira fase, isto para os que sean moi románticos, leeran a Carlos Marx, que, en fin, que non se queiran desmoralizar de todo. E eu creo que no último libro meu, que anda por aí sobre el regreso de China, creo que en China algunha xente entende tamén isto razonablemente, pasar dunha sociedade decente, como acabo de dibuixar, a unha sociedade non capitalista. Isto, por decirlo así, para que quede telegráficamente, reducindo a xornada laboral, sin que eso supoña un deterioro evidentemente da calidade de vida dos ciudadanos, e pasando dunha redistribución igualitaria da riqueza, entón aí sí a unha produción social da mesma. Pero isto eu xa non o vou ver, entón o presentado, e me gustaría que nas dúas, na primeira e na segunda fase, avanzásemos un pouco, porque últimamente, desde hai bastante tempo, apenas avanzamos nada, como acabo, ou como intentei demostrar, non? Para a primeira fase, que acabo de citar, venme moi ben volver a citar o libro de China, porque se algo tuveron claro, teñen moitos errores, están moi por debaixo do noso nivel medio de ingresos e de riqueza, están alrededor do 40%, 30%. Reitero, cometeron moitos errores, non lles envidio moitas das súas carencias, pero hai dúas cousas que sí lles envidio, e lles envidia bastantes economistas no mundo que son máis listos que eu, non? E é, nunca cederon o control das finanzas a ningún axente exterior, privado, e nunca cederon, e están nelo, o control dos seus recursos naturais a axentes externos e inversores externos. Por non falar de outros sectores nos que tamén se andan con moito cuidado, últimamente, dende logo, todo o que teña que ver co mundo digital. Por lo tanto, tamén aprendo de esa clarividencia a China e do seu innegable éxito nos últimos 40 anos. China non é menguante, terá outros moitos problemas, pero non é menguante. Dese éxito saco tamén, cando reflexiono, e isto quero decirlo xe aquí, porque coincide unha anécdota de un persoeiro da cidade que morreu hai pouco e que recolle moi ben o fracaso, non o fracaso público, que nin tan siquiera se intentou, o fracaso privado, en facer un control dende aquí das finanzas e dos recursos naturais. E ese é José María Castellanos. José María Castellanos pilotou dúas operacións, unha da man de Amancio Ortega para controlar Fenosa, que, en fin, os que están por aquí supoño que sabrán como acabou nas mans na Caixa e punto. Pero o control por axentes privados autóctonos dun recurso estratégico para o país, así se estrellou, non? E o outro caso, aquí foi pilota a fusión das dúas caixas nun momento crítico e o desenlace temos aí, é dicir, un inversor venezolano que lle está salindo moi ben unha operación, é unha entidade privada, non ten nada que ver ca estructura que ten la Caixa ou Cuchabán, para nada, e aí tamén se fracasou, a pesar de que, reitero, estamos falando de xente que ten unha gran capacidade financeira. E eu moito me temo que
que eso, que é moi difícil xogar ben en isto se un non ten unha idea do que pode ser, vamos a decirlo así, se un cree que non vive nunha diputación provincial grande, se un cree que está noutro sitio, pero mentras a un lle chegue moverse en Madrid ou cualquier outro sitio dicindo que ven dunha diputación provincial grande, entón é difícil que lle salgan operacións desa magnitud, porque hai outros que si xogan sabendo que non queren ser unha diputación provincial grande. Creo que en ser unha sociedade decente, unha sociedade non de mercado, hai cousas tan positivas como o acceso da muller a traballos decentes. Aí temos unha promoción de médicos que entran a facer prácticas no Cunqueiro en Vigo, e na medida en que teñamos eso ben alimentado, a facer moitas outras cousas, temos unha igualdade de xénero espectacular en marcha, non? Claro que para todo isto, e aquí xa teño que ser todavía máis breve e ir rematando, necesitamos facer algo para o que tampouco vexo condicións maduras, e ese un pouco é un libro que está ahora no prelo meu, Galaxia, a ver cando sae, non? E é que temos que, para os servicios públicos e para moitas das cousas que dixen eu aquí, necesitaríamos, resumido, esta España. Estos son os países federais importantes do mundo: Canadá, Estados Unidos, Alemania. O sea, isto non é nada comunismo ni nada de nada, isto é, sí, son países capitalistas federais. E ao baixo de todo teño países moi centralizados, como poda ser Grecia, Gran Bretaña, Portugal, Italia, Francia. A España que lle falta, si realmente quere parecerse a unha estrutura federal, pois necesita que os axentes que sean subestatais controlen, recauden e xestionen unha parte maior, sustantivamente maior, da riqueza propia e da riqueza do conxunto da federación. Entón, teríamos que pasar, pois eso, do 25% ao 37% da Alemania, ou o 40%, ou o 50%, é dicir, temos que mellorar 10 ou 20 puntos o nivel de descentralización e de xestión dos recursos públicos dentro do país. Isto nos axudaría a que a diminución de poboación que nos permite manter outro espellismo, que é que aparentemente melloramos con poucos recursos o ensino, porque cada vez temos menos alumnos, non? Pero, dende logo, nos dificulta extremadamente que, se isto non é así, ter unha dotación e unha financiación digna dos servicios aos maiores e aos dependentes, non? E entón, agora sí, de verdad, a última diapositiva. É posible todo isto e moito máis, esas tres fases que eu acabo de citar aí? Pois debería serlo, porque estos son datos da contabilidade nacional, son datos de entre o ano 2000 e o 2022, son 22 anos, e basicamente aí hai dúas cousas que están claras para quen as queira ver, non? As horas de traballo que se realizan en Galicia neses 22 anos, parto de 100 nos dos casos, foron diminuindo. Perdemos 11 puntos. É unha boa cousa. Si acto seguido digo alguna cousa máis. O sea, somos capaces de xenerar cada vez máis riqueza, máis PIB en términos reais en eses 20 anos con menos horas de traballo. Claro, depende entón como se reparta o PIB. Podemos, por lo tanto, plantearnos que as bases están aí, traballar menos horas a semana, e iso sabemos que é un problemón, porque falar de media hora é un problemón. Poderíamos tamén ter unha menor vida laboral, e entón, pero o que sucede é que estamos tendo cada vez unha maior vida laboral. E claro, e se estas duas cousas foran así, as oportunidades de emprego para os que acaban emigrando tamén se modificarían, por non falar de actividades e sectores que foron quedando atrás, non?
En calquer caso, unha última nota final. Que isto é así tamén obriga a que pensemos seriamente que non podemos financiar un sistema de pensións basado nas horas de traballo. Non temos que intentar que se financie en función do PIB, porque as horas de traballo cada vez son menores. Eso é un sistema do século XIX-XX. Temos que tamén cambiar ese chip. E xa non é pouca empanada para o día. Entón, deixo aquí. Moitas gracias pola paciencia e pola atención. Vale.